Bueno, bons días, vale, vamos con as noticias. Igual paso por encima porque es que isto xa o miramos, vale, está o micrófono, bueno, pois de vez en cando cambia, hai que elixirlle outra vez o micrófono que ten que usar e pois le va grabando en silencio casi todo o tempo. Todo o tempo, por decirlo así. Vale, vamos a mirar pois os titulares do mércoles, vale? Os titulares do mércoles centranse sobre todo pois nunha reunión que hubo nun Consello de Seguridade convocado polo de Colombia, vale? Por Gustavo Petro, precisamente para visibilizar toda esta realidade que se está vivindo en Líbano, protestar por ele, supoño que intentando tomar cartas no asunto, vale? Por suposto, pois obviamente Guterres, o secretario xeneral da ONU, pois deu a súa opinión e xa dixo pretende o que el propón é precisamente que se chegue a un diálogo consenso, vale? Reclama todo isto obviamente abertamente, precisamente para terminar dunha vez por todas dialogadamente pois isto, e obviamente pois descolonizando a zona, vale? Desocupando pois a zona ocupada, que ven sendo o que está facendo Israel co Líbano. No Estreito de Hormuz sigue sendo un campo de batalla, por así decirlo, vale? Sudán exixe, bueno, pois en Sudán a realidade dos estudantes é moi dura, vale? Pero moitas veces hai que pensarse pois que antes que obviamente, pois sí, teñen que seguir estudando e seguindo coa súa formación académica, vale? Pero en que contexto están estes nenos vivindo, teñen que acudir a clase e recibir toda esa formación, vale? E despois que posibilidades van a ter de que non veña, pois obviamente o que hai que facer é terminar dunha vez por todas co conflicto armado, vale? Investigar quen está involucrado, quen está financiando ambas partes e obviamente pois buscar o desarme de chegar a unha solución diplomática e democrática, vale? O risco sigue sendo alto, moi alto na rexión regional do ébola, vale? Siguen, bueno, pois tomándose todas esas precaucións para intentar combatilo, vale? Pero obviamente pois é un virus, o sea, estáse convertido, é moi difícil de erradicar, vale? E sobre todo pois nese ambiente, nesas condicións que se encontran pois todas estas persoas que son do máis vulnerable da sociedade. Vamos a ver o vídeo. El verano de Spanish Revolution está a la vuelta de la esquina. Llega el ansiado momento de disfrutar del sol, la playa y el descanso. Pero sin olvidar que, mientras medio mundo sube fotos de vacaciones, Israel sigue bombardeando Gaza y condenando a millones de personas al hambre, al miedo y al desplazamiento forzado. Sin olvidar que más de 70.000 palestinos han sido asesinados desde octubre de 2023, miles de ellos menores. Sin olvidar hospitales destruidos, periodistas ejecutados, familias enteras borradas del mapa y una población atrapada entre ruinas mientras Occidente sigue mirando hacia otro lado. Porque ningún proyecto colonial y genocida debería disfrutar de normalidad internacional mientras siembra terror y destrucción. Por un verano libre de sionismo, apartheid e impunidad. Vale, que nos mostra isto? Isto é do que viñamos falando, vale? De como gran parte da sociedade non se involucra coa sociedade no seu conjunto, vai o seu, non importa absolutamente nada, vale? Pois o único que quere é disfrutar do seu tempo libre, etcétera, etcétera, vale? Se fixéramos unha comparación minuto a minuto, segundo a segundo do que está pasando aquí coa xente na playa, co que está pasando coa xente que vive tranquila sen preocuparse da sociedade no seu conjunto, máis o que está pasando a súa vez pois en sitios que están sendo víctimas de xenocidios como Sudán, como Gaza, por exemplo, pois obviamente miraríamos unha cruda realidade, vale? E por suposto, pois saber que se está na nosa man involucrarnos neste tipo de loitas e facer forza entre todos, vale? De gran parte da sociedade, sobre todo o norte global, que é o que máis forza pode facer, pois o máis importante é despertar e involucrarse, vale? Para intentar ir eliminando pouco a pouco esta violencia, vale? Que se genera.
sinceramente eso, vale, o que veñen a destacar isto, e que mentras hai xente na playa, vale, tomando sol tranquilo, despreocupado absolutamente de todo, pois que o mundo non está en paz, vale, e como non está en paz o mundo, pois non podemos estar en paz nos tampouco dentro do que cabe sen involucrarnos coa sociedade no seu conxunto, vale, porque isto senón é egoísmo, vale, se trata precisamente de intentar, pois, involucrarnos, de intentar non evadirnos da realidade, senón involucrarnos na medida do posible. Se nos estamos a facer pois todo o posible por visibilizar a violencia e por intentar paralo, facendo forza dentro das calles, facendo forza dentro dos medios, facendo forza dende donde sea, pois obviamente vamos a conseguir que se visibilice, que presione os gobernos para que obviamente tomen medidas para intentar paralo, vale? Ou mínimamente pois para que bloqueen o envío e o comercio con este país, vale? Porque eso é o máis importante, obviamente. Que unha persoa pois que obviamente está vulnerando o dereito internacional e que non conforma e que non é capaz de respetar pois a sociedade o dereito, o sea, a convivencia en sociedade, pois obviamente non pode beneficiarse de isto, vale, dos negocios comerciais, etcétera, etcétera, senón que todo o contrario, que debería estar reducirse a súa capacidade tanto económica como militar para poder seguir exercendo toda esta violencia, precisamente hasta que os culpables rindan contas e obviamente nas institucións pois chegue xente que este preparada que obviamente visibilice e repare pois todos os danos feitos por este tipo de goberno, vale? Porque obviamente fan un dano que necesita ser reparado epistémico a toda a sociedade israelí, vale? Está moviendo. Vamos a mirar pois este vídeo. Vamos a mirar o seguinte vídeo, vale? En Albania se está moviendo algo. Un pueblo entero plantándose contra millonarios, fondos de inversión y la familia Trump para defender su tierra, sus playas, sus lagunas, su derecho a no convertirse en un parque temático de lujo para ricos extranjeros. Jared Kushner e Ivanka Trump quieren levantar resorts de ultralujo en zonas protegidas de la costa albanesa. Y no hablamos de 4 bungalows. Hablamos de un megaproyecto de 1.400 millones de euros, hasta 10.000 habitaciones, hoteles, villas privadas y puertos deportivos sobre una de las zonas naturales más sensibles del Adriático. La zona afectada incluye Sazan, Svernek y los humedales de Biosanarta. Allí viven flamencos, focas y tortugas marinas. Pero para los fondos de inversión eso solo es una oportunidad de negocio. Dinero rápido, privatizar costa, expulsar a la población local, convertir el Mediterráneo en un escaparate para multimillonarios. El gobierno de Edi Rama lo llama progreso. Claro, siempre lo llaman progreso cuando van a regalar territorio público a millonarios. Siempre lo llaman modernización cuando van a convertir un país en resort privado para la élite internacional. The aim is to build the most exclusive and the most environmentally precious. On land that belongs to the Albanian people. The land belongs to the investors. That's part of Number the one. issue. Pero el pueblo albanés ha dicho basta. Y lo ha dicho en la calle, frente a la policía. Frente a los cañones de agua y frente al chantaje de siempre. Aceptadlo. Es inevitable. No, no es inevitable. La Revolución Flamingo está enseñando al mundo una lección enorme. Cuando un pueblo se organiza, el poder deja de parecer invencible. Porque ningún Trump, ningún fondo buitre y ningún gobierno arrodillado tiene más fuerza que una sociedad que decide defender su tierra. Albania no está en venta, y cuando un pueblo lo entiende, los saqueadores empiezan a temblar. Vale, presenta esto que presenta unha realidade, vale? De precisamente como cada vez empezamos a visibilizar dentro da sociedade pois esta desfachatez, vale, do capitalismo e de como precisamente dalles absolutamente igual ao medio ambiente, dalles absolutamente igual ás persoas, o único que lle importa pois todo aquelo que invirta cartos nesa zona, vale? E aínda que sexa pois para construir algo tan sumamente despreciable como crear un super resort de luxo onde a xente vaya a descansar, a relaxarse cando queda tanto por facer por involucrarse coa sociedade no seu conxunto, vale? Pero precisamente de eso se trata, vale? O capitalismo fundamenta todo o seu argumento, vale? En precisamente o individualismo e o egoísmo, en pois precisamente querer facerlle creer ás persoas que teñen toda esa capacidade económica para poder ir aí a relajarse, pois que teñen que deben
ter esa capacidade, vale, que está no seu dereito de poder exercelo porque para algo teñen eses cargos. Por lo tanto, non importa as vidas das persoas que quedan fora, non importan os ecosistemas que destruen de animais, de plantas, de todo esa fauna, vale, que vive aí, senón que o único que importa son os cargos. E podemos mirar pois como os cargos o que fan é destruir por completo o planeta, vale? Por lo tanto, o que queríamos dicir tamén é que precisamente este tipo de movimentos é un tipo de movimentos anticapitalista, vale? Que prioriza as persoas o bienestar do sistema global antes que obviamente a inversión de cargos, vale, que non ten absolutamente ningún fundamento. Moitas veces tende a demonizarse este tipo de loitas, vale, tanto o anticapitalismo como calquer tipo de loitas de esquerda, pois tende a demonizarse e dicir, bueno, pero é que non sei que, a meter medo a xente, cando a realidade é que convenlle moito máis a xente un modelo anticapitalista que o modelo capitalista que esclaviza e pon as persoas, vale, o servicio, a explotación propia do propio sistema, vale, e que ten unha fame voraz e que non se vai cansar de consumir pois a vida das persoas, vale, un no parar e obviamente isto ten unha serie de consecuencias ahora mismo, esa serie de consecuencias son precisamente pois que o planeta está nas peores condicións dende hai anos, o clima está cambiando totalmente, as persoas viven un modelo de desigualdade independentemente de que despois pois, como din algúns, estamos vivindo ou queren que creamos que vivimos no mellor momento da democracia, vale, do noso país. Vamos a mirar o seguinte vídeo. You shouldn't be able to have billions, right? I think there should be a limit to how much you can have because there's enough to go around to everyone. So a few moments later. Así es la vida de un supermillonario solidario. Por la mañana entrevista diciendo que la desigualdad es terrible y por la tarde paseíto en tu modesto y sostenible yate. One of the things that I struggle with every day is, and it's just how life is and it's been the way for thousands of years, that there is such a disparity between wealthy and the poor. Geez, man, I've met kids that are starving. Yeah, same. And you think, oh God, like, how are we are so lucky, so many of us. And knowing that and not taking advantage of your everyday is so important. Para evitar pagar impuestos, Lewis Hamilton vive en Mónaco y Suiza. También utilizó una estructura de arrendamiento corporativo para ahorrar más de 3 millones de libras en impuestos al comprar su jet privado de 16 millones de libras en 2013. Todo ello apareció en la investigación internacional Paradise Papers. Es la hipocresía de las élites modernas. Convertir la solidaridad en marca personal, vender una imagen de cercanía, mientras esconden fortunas en territorios diseñados precisamente para no contribuir al sistema que dicen defender. Estrella del rock. Comprometido. Lewis habla de desigualdad, de justicia social y de sostenibilidad, y sus reivindicaciones son legítimas. El problema llega cuando quienes acumulan cientos de millones quieren convencernos de que cambiar el mundo consiste en lanzar soflamas hipócritas y luego usar paraísos fiscales, jets privados y megayates con coches de alta gama dentro. Rock. Compromiso. Hamilton, no insultes a los activistas hablando como nosotras y viviendo como un oligarca. Por mucho marketing social que se pongan encima, los multimillonarios siguen perteneciendo al mismo sistema injusto, violento y ecocida contra el que luchamos. Vale, pois outra realidade máis, vale, que obviamente hai que afrontar. Eles saben perfectamente o discurso que teñen que dar, o miramos precisamente da cara do Papa este fin de semana aquí en España, unha vergonza, sinceramente, eu non penso darle visibilidade, pero o peor de todo non é eso, vale, senón que os seus actos e a súa forma de ser e precisamente o modelo que representan, pois obviamente non son os máis, non son obviamente o que din, vale, unha cousa é o que din e outra cousa é precisamente o que fan, vale, pois isto é precisamente o mesmo, vale, formar parte desa élite, non loitar contra ela, soltar ese discurso simplemente para que a xente para ter unha boa opinión social, pero obviamente saber que vives por riba deles e non facer absolutamente nada, vale? Non involucrarse coas loitas, etc. Como digo eu, pois todo este tipo de xente ao final debería poder involucrarse con todo tipo de sociedades
debería poder involucrarse, debería involucrarse dentro da súa posición con todas as loitas en vez de pois soltar discursos vacíos de contido, vale? Para él. Vale, vamos a seguinte vídeo. Madrid ha amanecido con un mensaje escrito en las paredes. Mi barrio no es turismo. Más de 150 pisos turísticos han aparecido señalados en Vallecas, Carabanchel, Latina, Lavapiés, Tetuán o Ciudad Lineal. Lo recogen medios como El Diario o El Salto, pintadas, cajetines inutilizados y una protesta vecinal contra la turistificación. Y aquí está la pregunta incómoda. ¿Por qué sorprende más un cajetín saboteado que una familia expulsada de su barrio? Porque eso es lo que está pasando. Casas donde antes vivía gente ahora son cajas huecas con código en la puerta. Portales de vecinas convertidos en recepciones sin recepcionista. Barrios enteros transformados en decorado para turistas mientras quienes los sostienen tienen que marcharse. Nos dicen que es progreso. No. Es rentismo con una cómoda app. Nos dicen que es libertad de mercado. No. Es expulsión organizada. El problema no son las vacaciones. El problema es que Madrid se está convirtiendo en un parque temático donde vivir es un lujo y especular sale barato. Y cuando las instituciones no escuchan, las paredes empiezan a hablar. Pois esta é a realidade da vivenda, vale? Simplemente, pois especular coa vivenda ten estos propietarios, en vez de poñer alquileres a xente, vale, da zona, pois obviamente o que fai é explotar as súas vivendas, as súas propiedades, precisamente para que veña xente de fora, vale, e gañar pois o doble ou o triple de cartos que se estivese un inquilino dentro, vale? Este problema ven precisamente de deixar que o sistema económico, que os buitres, pois campen nas súas anchas con un dereito institucional, vale? Constitucional, perdón. Por lo tanto, o non poñer, vale, eses límites, o non limitar pois esa capacidade de extorsión que teñen pois toda esta xente coa gran parte da sociedade máis vulnerable, o que termina pasando é precisamente eso, vale? Que obviamente pois non queren veciños, o que queren son turistas porque dan moitos máis caros. Vale, Trump e Netanyahu querían redibuxar Oriente Medio e fabricaron pois unha crisis permanente. O lío no que se meteron, vale? Todo pois precisamente como dicíamos onte, vale? Unha cousa é bueno, pois todo isto ven sendo consecuencia de que eles pensan que teñen liberdade para facer o que queiran sen que afecte absolutamente a nada, vale? Pero obviamente o mundo funciona dunha forma, o problema de todo isto é que eles non están tendo castigo o tipo de actos que están levando a cabo, polo tanto, pois o que podemos mirar é a realidade tal como a miramos, vale? Que obviamente pois eles van a seguir facendo o que lles dá a gana, porque non hai ninguén que lles este parando os pés. Por lo tanto, pois o que podemos mirar pois é toda esta hipocresía e toda esta falta de tal, vale? Por certo, vamos a ampliar pois a información do vídeo do movimento Flamingo, da Revolución Flamingo, pois cun vídeo da colaboradora de Spanish Revolution, que hai 3 días pois sacou un vídeo, vale, visibilizando toda esta realidade, o sea, poniendo información enriba da mesa. Vale, a ver. ¿Qué tiene que ver Ivanka Trump con las protestas en Albania? Pues todo. En este vídeo, Ivanka Trump contó que descubrió la isla de Satán en Albania casi por casualidad. Estaba en un barco con Jared Kushner, pararon a nadar y según ella, así la descubrieron. Como si una isla habitada por historia, ecosistemas y especies protegidas pudiera descubrirse porque una multimillonaria se bajó de un yate. Y luego añadió lo siguiente. You know, it's not even a business for me. For me, it feels more like a challenge than anything else. Que para ella ya ni siquiera era un negocio, sino un reto. Pero ese es precisamente el problema, porque la isla de Satán no es un tablero en blanco para que una familia millonaria construya su próximo proyecto de lujo. Y la costa de Nartan no es un capricho inmobiliario. Es una zona natural protegida, hogar de flamencos, tortugas marinas, aves migratorias y especies amenazadas. No puede ser tu reto si es la casa de miles de especies. Y mientras se proyectan resorts de lujo, villas exclusivas y hoteles para ricos, miles de albaneses salen a la calle gritando lo siguiente.
que Albania no está en venta. Las protestas estallaron contra un megaproyecto turístico vinculado a Jared Kushner, marido de Ivanka Trump y yerno de Donald Trump. La indignación creció todavía más cuando empezaron a circular vídeos de maquinaria trabajando en la costa y de guardias de seguridad enfrentándose a vecinos y manifestantes. Pero aquí no se protesta solo por los flamencos, que también. Se protesta por la falta de transparencia, por leyes que habrían facilitado acelerar megaproyectos en espacios protegidos, como la Ley sobre Inversiones Estratégicas de Albania, que tiene como objetivo atraer inversión extranjera masiva. También por modificaciones en la normativa de áreas protegidas, que podrían abrir la puerta a construir donde antes no se podía. Y por la sensación de que el gobierno de Edi Rama está entregando parte del país a grandes inversores extranjeros. Porque esta historia no solo va de turismo, va de quién tiene derecho a decidir sobre un territorio, va de cómo un país con problemas de vivienda, salarios bajos y emigración juvenil puede acabar viendo sus mejores paisajes convertidos en escaparates para millonarios extranjeros. Y va de cómo algunas élites miran el mundo como si fuera un catálogo inmobiliario. Para Ivanka Trump puede ser un reto, pero para los albaneses que protestan es su costa. Y para las especies que viven ahí es literalmente su casa. ¿Qué tiene que ver Ivanka Trump con las protestas en Albania? Pues todo. En este vídeo... Pois esta é a mentalidade, vale, da clase capitalista, vale? Obviamente eles non lles importa absolutamente nada, eles pensan que o mundo seu, que eles iban co seu yate, baixaron e atoparon todo eso, e a realidade é totalmente distinta, vale? Non hai nada que descubrir, nin sequera América descubriuse, vale? O xuez autoriza a UCO a acceder ás contas da parella de Ayuso 6 meses despois de que o pidera, vale? Dan prioridade pois o tema de partidista. O CIS mantén o PSOE 11 puntos por riba do PP nunha encuesta previa dos casos os casos Zapateiro vale, pois esta é a noticia, vale? A estimación do CIS pois seguimos mirando ao mesmo, vale? Obviamente suma maioría absoluta a dereita e a ultradereita, mentras que o sistema como estaba hasta ahora pois perdeu todo ese apoio que tiña, vale? Televisión Española seguen absolutamente no mesmo, non queren darlle prioridade absolutamente a nada máis e incluso fixeron unha sección específica, vale, para a visita do Papa, porque sí, porque a mentalidade é esa. E non é. Vale, os médicos do Sergas terán un tope de 30 consultas despois de verán, confirma Sanidade. A poboación saharaui homenaxea a Lajib Mohamed Adel Lassif, era fillo de todos os saharauis. A presidencia saharaui rinde homenaxe ao dirixente caído en combate, mentras o seu irmán reivindica o seu legado contra o exemplo do compromiso. Tema do día, o problema non é Marruecos, o problema é que España xa non ten unha política pro Sáhara Occidental. Mentras Marruecos consolida posicións, o Frente Polisario mantén a súa reivindicación de autodeterminación e Nacións Unidas intenta soster un proceso de paz cada vez máis debilitado. España parece haber renunciado a desempeñar un papel propio no conflito. A actualidade dos últimos días volve a plantexar a unha pregunta incómoda. Non se refire a Marruecos, nin ao Frente Polisario, nin sequera a Nacións Unidas. A pregunta é moito máis cercana. Que política ten os España para o Sáhara Occidental? A cuestión non é menor, España sigue ocupando un lugar singular neste conflito. Foi a potencia colonial do territorio, a súa retirada en 1975 deixou inconcluído o proceso de descolonización medio siglo despois. Nacións Unidas continúa considerando o Sáhara Occidental un territorio pendente de descolonización e a poboación saharaui segue reclamándose o exercicio de dereito a autodeterminación. Sen embargo, a impresión de que España ha decidido abandonar a calquera iniciativa propia a limitarse e reaccionar aos acontecementos xa non marca posición, xa non impulsa propostas, xa non exerce ningún papel reconocible nun conflito que paradóxicamente mantén unha relación directa coa súa propia historia. Para que logo digan, pois estamos no mellor momento, vale, da democracia. Pero obviamente isto presenta unha realidade que non queren involucrarse, pero non só non queren involucrarse, senón que deixan fora de calquera decisión a todos os apátridas, vale, como non querendo meterse na situación. E obviamente, pois neste tipo de cousas hai que mollarse, vale, porque podemos mirar o que está facendo, que Marruecos leva facendo tantos anos o que lle dá a gana, vale, con cosa. Mansur fai hincapé na necesidade de proporcionar protección á nosa poboación e á dereita. Como sempre sigue, vale, a actividade xenocida por parte de Israel contra Gaza, contra Palestina,
contra Líbano tamén, vale? A gobernación de Xerusalén en plan de ocupación para establecer un complexo educativo en Káfer despois de que o obxectivo de socavar o OPS baixo a cobertura de proxecto do Servicio de Educación. Mustafa discute cunha delegación de Belén un plan para revivir as bendicións de Solomon e fortalecer a súa firmeza de protección. Hebrón, colonos atacan os agricultores o sur de Yata e contaminan os pozos de agua de Seo. Un cidadán morreu e outros tres resultaron feridos por balas e as ocupacións bombardearon varias zonas da Franja de Gaza. Israel está tratando de salvar as empresas de alta tecnoloxía. Comité especial para prohibir o colapso do sector. Defensa civil, 29 mártires en Gaza. Kuwait anuncia a interceptación de 7 misiles balísticos iraníes e confirma que non houbo víctimas. Siria, o destino dos nenos de doutora Rania Abbasi, que ha estado desaparecida durante unha década, ha sido relevado. Un informe de Yad Ra levou a mi alma con él. A historia do neno martirizado Abu Suleiman, que foi asesinado polo bombardeo da ocupación de Jabalia. A realidade, vale? Isto é Gaza, hoxe, nenos mortos, cando non é a familia dun e a familia doutro, e podemos mirar como todos os días pois hai alguén que ten que chorar pois a falta de algún membro que foi asesinado a mans dun exército xenocida que non que mira con impunidade e siga adiante precisamente pola falta de consecuencias dos seus actos, vale? Os lectores e as lectoras escriben sobre a pérdida de respeto hacia a educación, a situación en Gaza e a polarización política. Netanyahu confirma a súa candidatura a comicios israelíes mentras mantén abertos os frentes de guerra. Que pasa? Que non hai ninguén que lle diga á sociedade israelí como lles iría de verdade se obviamente deixasen atrás toda esta política de destrucción destes xenocidas, vale? Destes psicópatas. Trump sorprende ao celebrar a subida da inflación, encántame, di. Claro. O Copo Mundial de Ajedrez suspende a Rusia por actividades en Ucrania ocupada. Os activistas da Acción Palestina podrían enfrentarse sentencias de terror no Reino Unido. Cando os terroristas son eles, vale? Simplemente a posición dos activistas de Palestina é unha posición antiterrorista, vale? Que se frene dunha vez pois as accións terroristas deste estado xenocida, vale? Pero obviamente por un punto de vista totalmente sesgado no que non queren intervir no conflito, senón todo o contrario, non queren sancionar a Israel, pois a realidade é que terminan sancionando as persoas que están a facer o que debería facer o Estado, vale? O que podemos mirar é precisamente o que levamos dicindo tanto tempo. O capitalismo corrompeu e reventou por completo o Estado de Dereito no seu máis puro estilo, vale? Xa estamos chegando a un momento pois no que nos damos conta de que os dereitos humanos e o dereito das persoas máis vulnerables pois non cabe neste capitalismo, simplemente cabe para facer o que eles queren, vale? Que é precisamente seguir generando tantos carros. Han firmado un paquete de 70.000 millóns para a AIS e a patrulla fronteira. Pois hai algo en todas as políticas que está levando a cabo Donald Trump, vale? Que obviamente él pensa que sigue sendo ideoloxía o que ele está facendo, que é totalmente legítimo precisamente porque conforma un desas gran parte da poboación que se consolida por encima da gran maioría precisamente por ter toda esa cantidad de cargos, vale? Non hai ningunha asociación que lle queira parar os pés e obviamente pois o que miramos é que cada vez pulsa máis o acelerador, vale? Obviamente isto retrata o tipo de persoa que é, o tipo de persoa que tal, e o que hai que facer é precisamente votar en contra, vale? Votar en contra de todo isto. Cada día morren 80 mulleres por causas prevenibles do embarazo e o parto. É como se estrellara cada día un avión jumbo cheo de pasaxeiros. Onte mirei Aquí vamos a entrar nunha cousa, vale? Aquí hai unha parte se consideran esquerda, creo. Non se consideran esquerda e máis pois mirando as noticias, o sea, ao discurso que mirei onte, vale? Era un militante da CNT o que falaba. Bueno, a esquerda ten que asumir unha serie de... falaba precisamente de que a hora de discutir sobre feminismo sobre os casos de denuncias, vale? Eles pois tenden a centrarse sobre todo, non quería tocar este tema, vale? Pero vou no tocar, obviamente, porque queda dito, vale? Sinceramente,
esta parte, vale, de que conforma pois a CNT, que tende a ser máis anarquista, vale, tende a irse hacia o anarquismo, non, obviamente non apoia o Estado, é un modelo totalmente legítimo sempre cando se base no respeto, vale? Pero basándose no respeto, o que está facendo, el falaba no discurso de comprarlle o marco á dereita, de que moitísima xente lle compra o marco á dereita co tema das denuncias falsas e que non sei que, as denuncias falsas vamos a aportalo con fontes, vale? Eles aportaban precisamente un titular, vale, vamos a falar, temos que meternos nesto, vale? Comprarlle o marco extrema dereita, moitos decían de comprarlle o marco extrema dereita. Este empezaba tamén o discurso dicindo pois que el tiña medo a que precisamente esta chegada da extrema dereita que estamos mirando pois non son deos, vale? Sinceramente, el fala da esquerda precisamente como se non pertencese a ela, vale? Precisamente como se pertencese a unha escisión que se considera pois moito máis extremista que a esquerda, vale? Precisamente fala con superioridade, e el o que está defendendo en todo momento é dicir que precisamente por dicir que existen estas denuncias falsas, vale? E todo isto, pois que obviamente el non é misógino. Vamos a partir de aí, vale? Obviamente, pois vamos a ter e vamos a contestarle. Que pasa? Que el di que non é misógino. Pode ser que non sea misógino, porque el fala precisamente de que el sempre respetou as mulleres e de que obviamente que hai un porcentaxe de xente que decida maltratar, violar, exercer violencia de xénero pois contra as súas mulleres e falan moi mal del, vale? E que precisamente pois non querer facer caso omiso deste tipo de cousas, que tal? E precisamente falaba como basábanse nun marco no que o diario tiña un estudio que marcaba, vale? O porcentaxe de violencia de denuncias falsas nun 5 nun 8, que eso representaba pois 22.000, 23.000 persoas. 23.000 persoas pois que obviamente estaban sendo falsamente denunciadas, vale? Obviamente aquí estamos buscando información e nos vamos ao ámbito internacional e podemos ver o porcentaxe de denuncias falsas por violencia de xénero se sitúa históricamente no 0,01 e no 0,09 do total das denuncias presentadas. A nivel global e nos países latinoamericanos e Europa, os estudios confirman que se trata dun fenómeno estadísticamente residual. E despois nos vamos, pois obviamente buscamos no diario, vale? Nos fai unha búsqueda a propia IA e nos di. En España o porcentaxe de denuncias falsas por violencia de xénero sitúase en torno ao 0,82 do total. 0,0082% do total, unha cifra ínfima según os datos oficiales. E eles falan de que hai xente que a esquerda está perdendo moitos votos e que moita xente se está indo á dereita e de que precisamente a esquerda perde os debates e perde as discusións neste punto, cando eu non é por nada, pero aquí le vamos visibilizando dende que abriu o canal o 99,99 e o restante, vale? Das denuncias que sí son verdade, vale? Que sí son verdade, desas mulleres sí sufren, vale? Que son un 99,99 do porcentaxe total das denuncias falsas e que a min non me vai distraer da realidade que viven as mulleres no seu día a día un 0,082. Que obviamente que hai que tomar represalias, que non pode ser que esas entes, esas denuncias falsas, etcétera, etcétera, por suposto que sí, pero que a min un número como é un 5%, pois o que non me vai facer é cambiar o meu discurso, o que non vai facer é que deixe abandonadas as persoas que sí están sufrindo esta violencia de xénero, precisamente porque hai un 0,82 persoas que están sufrindo denuncias falsas de violencia de xénero, que obviamente que hai que tomar represalias e cada caso hai que estudiarlo, está na man do xuez decidir se foi falsa ou non, sí, pero que conforman menos dun 1% das denuncias falsas, tanto a nivel mundial como a nivel nacional en España, eso é comprarlle o marco á dereita. O marco á dereita ven sendo non centrarse na víctima e centrarse nos que son víctimas de todas estas denuncias. E que despois, e o peor de todo non é eso. O peor de todo é mirar unha muller con este discurso diante dicindo sí, coa cabeza e terminar o discurso dicindo nome do tío e cerrando ou ofrecendo a xente que o vai a escoitar. Que o vai a escoitar cando o tío di que os demais están comprando o marco a extrema dereita, cando el distraese da realidade total que ven sendo un 99,9% das mulleres que sí sufren violencia de xénero todos os días. Estamos mirando a magnitude
precisamente de toda esta violencia de xénero que ten, de como incluso non son solo mulleres maiores de idade, senón que son menores, e que son datos que son reais de todos os días, e que a CNT, precisamente un partido que vai de anarquista, pero que van tan de superioridade, van tan de tal que non son capaces de mirar a realidade das mulleres. Están tan centrados en dicir eu non son así porque o tipo decía 50.000 veces que el non era misógino, que el non era o que fora, precisamente por decir eso. Pero non é que seas misógino, deixa de invertir toda esta enerxía, deixa de desviar a atención dos casos de víctimas de violencia de xénero reais que os estamos mirando todos os días neste canal, ou podemos mirar todos os días no perfil público de feminicidio.net, e céntrate, vale, precisamente en visibilizar esa violencia, que despois a min que me veñes a dicir que houbo a perder o discurso porque unha xente que compra, que de verdade compra, entre eles os anarquistas da CNT que están dicindo isto e esparcindo isto de forma que non se está centrando a realidade nas verdadeiras víctimas, senón que se está expoñendo como víctimas a un 0,82% da poboación que simplemente pois en teoría son falsas, vale? Porque obviamente hai que investigalo. Pero é que vamos a ver, conforma menos dun 1%, a mí non me vas a facer cambiar de discurso. E non é cambiar de discurso. A mí non me vas a facer creer que esa xente, que obviamente que as cousas hai que miralas, as cousas hai que cambialas, pero que ti penses que houbo a perder o discurso por estar visibilizando o 99,9% das mulleres que sí que están sufrindo esta violencia de xénero, que esta é a realidade das mulleres no noso país, que hai como a 16 denuncias diarias por violación solo en España, e que me veñas a decir que hai unha parte da sociedade que está sendo injustamente denunciada, pero que esa sociedade non conforma ningún 1%, e que é vergonzoso, sinceramente. Eso é comprarlle o marco á dereita. Pero que non se dan conta, ademais, a extrema dereita, os anarquistas, teñen tal concepto que tal complexo de superioridade que incluso falan da esquerda como de algo que eles non conforman, falan da esquerda como algo, como xente que non comprende a realidade da situación e que quere vivir como se vivise pois anestesiada, cando a realidade é totalmente distinta. Moitos deles, a gran parte da poboación que non vota porque se cree que está totalmente ao marxen de todo isto, ou que non compra os marcos políticos e non quere cambiar as cousas, é precisamente esta parte da esquerda, que se cree tan de extrema dereita, o sea, de extrema esquerda, que ao final acaba o non ir a votar abrindo as portas precisamente a dereita e a extrema dereita, e que despois aínda falan da esquerda como algo que tal, porque eles o que queren un estado que sea sindicalista, un estado pois que obviamente non este regido por políticos, pero que precisamente iso é o tipo de cousas que está traballando a esquerda de verdade, ou polo menos que estou traballando eu, porque eu estou creando un marco, vale, de política donde se vai obviamente desfacendo, pero non podes liberar pois da policía, non podes liberar do goberno a unha sociedade inculta e ignorante que obviamente non se sabe gobernar a sí misma, porque podemos ver que non saben nin elixir os candidatos correctos, moito menos van a saber pois convivir nun estado totalmente anárquico, vale? Eso é a realidade, e despois cada un, pois que sin. Ahora, a min o que non pode ser é que esta parte da esquerda que veña a dicir que hai que esta xente que se vai, que non vota a dereita, que compra yo marco a extrema dereita, etcétera, etcétera, cando o que yo está comprando é precisamente él facendo toda esta propaganda, vale? Precisamente outra vez ese discurso, vale? Ese discurso pois que ven precisamente desa pelea de egos, de eu non son así, porque él repetía 50.000 veces que él non era misógino, que él non era non sei que, precisamente por visibilizar este 0,82%, 0,082% das denuncias falsas, cando a realidade é totalmente eso. O que podemos mirar é unha loita de egos e intentar non recoñecer a realidade, vale? A realidade é que o 99% das denuncias son verdadeiras, vale? Aínda que o porcentaxe que conforma é ridículo das denuncias falsas, e obviamente hai que investigalo, pero que necesita axuda urxente son precisamente as outras víctimas, porque como podemos ver a diario, hai noticias diarias de nenas violadas polos seus familiares, mulleres maltratadas, apuñaladas en medio da calle, etcétera, etcétera, e que eso non son casos aislados, mentras que un 0,0082
sí son casos aislados, e como din aquí, pois obviamente é un dato residual, vale? Algo que obviamente se vai a ir eliminando, e que obviamente, pois, a non ser que exista, pois, alguén que quere facer dano a propósito de poñer unha denuncia falsa, eso non quere dicir, pois, que o outro 99,9% tal. Por lo tanto, en parte, o que non se dá conta, porque pensa que está por riba e que él lo mira todo e tal, é precisamente centrar a atención nesta porcentaxe tan baixa das denuncias, cando hai un porcentaxe que conforma un 99% das denuncias que é real. Por lo tanto, ti estás desviando por un 0,82% a atención do 99,% que tal. E isto ven sendo machismo de toda a vida, porque precisamente se trata en non darlle importancia ás cousas que din as mulleres, e centrarnos no discurso que sempre din os homes. E os homes, obviamente, pois eles están intentando decir, pois eu non son machista, eu non son misógino, eu non son, vale, non invitas máis esforzos, non invitas máis inerxía en demostrar ou intentar dicir con palabras, pois que ti non eres machista, involúcrate coa loita, infórmate sobre violencia de xénero, infórmate todos os días sobre que violencia reciben as mulleres, sobre que violencia reciben as nenas, involúcrate coa loita, vale? Cando mires un discurso misógino, sexualista, que sexualiza as mulleres solo porque tal, involúcrate, cambia e actúa, vale? Entonces vas a pasar de dicir eu non son misógino porque non sei que, 0,82% denuncias falsas, a coller e a actuar precisamente para evitar a violencia do 99%, vale? Por lo tanto, hai que ser efectivos, hai que ter cabeza, hai que saber pensar, e que obviamente pois non distraian a atención, non vayamos así como os burros hacia o que quere a dereita, que se mire cando a realidade do feminismo é totalmente distinta, vale? Conforma un 99% das verdadeiras denuncias. E obviamente os datos están aí, non os estou poñendo, eu os acabo de consultar, eu fixen esta búsqueda e viña a facer o discurso precisamente cos datos do 5 e do 8% que poñían no vídeo, vale? E falaban dun 5 e dun 8, que pode representar unha gran cantidad de denuncias, pero que os datos que acabamos de encontrar son precisamente de novembro do ano pasado, son o que nos diga que non conforma ningún 1% das denuncias que tal, vale? Por lo tanto, en que momento decidimos centrar a atención nun 0,082% dos casos que son falsos, en vez de centrar a atención en defender as víctimas, en protexelas de que non volva a pasar que conformen ese 99, que non se sean víctimas dese 99,9% que sí son, vale? Por lo tanto, obviamente, cada un que compre o marco que queira, pero nós o que nos vamos a centrar, sobre todo sobre todo que se quere centrar a esquerda, a loita feminista, nós neste canal é precisamente en intentar eliminar a violencia dese 99,9% da poboación que non son víctimas de denuncias falsas, vale? O outro 0,82, pois habrá que tomar medidas, pero obviamente non é a prioridade. A prioridade é a xente que está morrendo, vale? E cabe recordar que dese 99,9% das mulleres que conforman esas denuncias verdadeiras, os seus culpables, o sea, os seus asesinos, moitas delas van a morrer, vale? Precisamente, e moitas delas, esas denuncias que son verdadeiras, non se lle vai facer caso, e precisamente por andar a desviar a atención a ese 0,82% en vez de centrala nese 99% de denuncias que son verdade, o que vai pasar vai ser que non se van a tomar en serio esas denuncias, e van a dicir, morre unha muller, o acusado tiña varias denuncias por violencia de xénero, varias denuncias que non se tomaron en serio. As propostas que tomamos dentro do canal basanse única e exclusivamente en intentar eliminar a violencia que sufren ao 99% das mulleres, en intentar previlo, vale? Para que non pase, intentar adiantarse a que isto pase, darlle importancia de verdade ás denuncias que poñen, porque no momento no que unha persoa denuncia, no momento que tal, pasa a estar vigilado o tipo, vale? Porque despois, o que pasa, nun momento dado, colle un cuchillo e nos dicimos, morreu unha muller e tiña denuncias previas o tipo, vale? Tiña denuncias previas e precisamente porque estaba en liberdade e ten a capacidade de coller un coitelo e apuñalar en medio da calle a tipa, e despois ainda por riba poñerse todo chulo. Bueno, pois eso é o que non hai que consentir, vale? Sintindo moito por ese 0,82% que no momento no que recibe unha denuncia falsa vai estar vigilado totalmente, pero é que este modelo que nos presentamos aquí como iniciativa o que se basa é precisamente que se non é culpable, se non pasa nada, pois non lle vai pasar nada tampouco, porque o que vai estar é monitorizado, vai vigilancia, vale?
pero que non despois aos comentarios dicindo que podo ser desa parte da esquerda que pode visibilizar que é víctima de unha denuncia falsa. É que ao final é darlle voz ás persoas que intentan desestimar as súas denunciantes. Imaginémonos que esta persoa, vale, que está aí poñendo este tema, non sabe recoñecer a violencia machista, e que ela considera, esta persoa, este home que exerceu violencia de xénero contra esta muller, pois non sabe o que é violencia de xénero, e que igual pois violentou o dereito a decidir dunha persoa, porque moita xente non concibe que un marido poida violar a súa muller cando están casados e dormen na mesma cama todos os días. Pero isto é real, vale? E o marido di, non, é que a miña muller eu teño dereito a facer nada, esta é unha denuncia falsa. Non é unha denuncia falsa. Existe unha gran parte de incultura de cara ás violencias que son machistas, as violencias que se hacen as mulleres, e precisamente un problema de egos, intentar todo o rato estar revalidando a túa versión sen dar sen repensar o que as mulleres viven. Nos aquí o que mostramos é a realidade do 99,99% da poboación, vale, que sí que recibe denuncias, ou sea, que sí que pon denuncias verdadeiras, que sí que sufre maltratos, que sí que é asesinada, que sí que hai nenas que son violadas, saben, de pequenas. O sea, estamos falando de cousas serias, vale, por favor, non vir a entorpecer o traballo que fan as mulleres, precisamente sinalando un 0,082% de todo isto. Que a día de hoxe existan canles como o de feminicidio.net, que existan canles donde se fai divulgación da cultura feminista precisamente para visibilizar a violencia que se fai contra as mulleres, e que haxa unha parte da sociedade que aínda por riba vai de non misógina, que este destrozando este traballo de visibilización dese 99,9% das denuncias que sí que son verdadeiras, que non son falsas, por comprar o discurso á dereita, por centrar a atención nun 0,082 en vez de un 99,9%, pois obviamente eso destrúe todo o traballo que están facendo as mulleres. En vez de involucrarse coa loita para eliminar a violencia do 99,9% das mulleres, o que están facendo é todo o contrario. É deixar de víctimas outra vez os homes que están sufrindo que non sei que, cando as víctimas verdadeiras da violencia de xénero, a violencia de xénero é real, o estamos mirando aquí todos os días, as víctimas de violencia de xénero, pois obviamente están outra vez desviando a atención do que de verdade importa. E se desviamos a atención do que de verdade importa, obviamente non tomamos as decisións nen as medidas necesarias para poder protexelas. Precisamente por eso, pois as medidas, a proposta, a iniciativa tomada por este canal, o que blinda precisamente o dereito dá veracidade, vale? Porque o que non dá veracidade prácticamente a todas as denuncias postas, por un simple motivo, porque non é ningún porcento as denuncias falsas. Precisamente cando non se toma en serio as denuncias que poñen as mulleres en materia de violencia de xénero, o que pasa é que se cobran vidas e morren mulleres. Por lo tanto, eu sinto moito, eu non me vou a deixar engañar, a mí non me van a distraer do verdadeiro problema, e o verdadeiro problema conforma o 99% das denuncias que son verdadeiras e que moitas delas son víctimas e están mortas xa ou van a morrer ao largo do ano cando por non tomarse precisamente en serio as denuncias que se están poñendo, vale? Por tanto, non hai que quitarlle importancia á loita das mulleres, e moito menos hai que vir con aires de superioridade e intentar dar leccións a un feminismo que leva loitando anos precisamente por visibilizar a gran realidade, cando que lle está comprando o marco á dereita e os misóginos é precisamente esa xente que vai de superesquerda e que está por riba, pois que se cree que moralmente está por riba dos demais, cando a realidade é totalmente distinta, vale? Porque moitos deles de feito non votan e por culpa deso estamos a vivir pois neste bipartidismo, vale? Se a gran parte da xente que é de esquerdas ou que se considera tan de esquerdas que non vai a votar, votase, pois obviamente a realidade da política neste país sería totalmente distinta. Eso axuda precisamente a orientar hacia onde eles queren, vale? Precisamente de eso se trata, de que eles tamén tomen parte dese timón e de que esa gran parte da sociedade que non vota, se vota, axuda a poder xirar, vale, o volante, precisamente tomando medidas. Pero, obviamente, isto non é así, non se centran na realidade, teñen a vista totalmente distorsionada
o único que intentan é unha e outra vez revalidar a súa opinión, que simplemente está sesgada polo ego, vale? E simplemente intentar dicir unha e outra vez, non todos somos iguais, non todos somos iguais, vale? En vez de dicir, pois non todos somos iguais, hai que actuar precisamente para dar veracidade a esas denuncias verdadeiras, a esas mulleres que están morrendo, etcétera, etcétera, vale? Non é a primeira vez que eu intento ter unha conversación deste tipo, e precisamente o que saen son exemplos de denuncias falsas ou de xente que dixo que eran denuncias falsas, vale? Porque ao final o que vai dicir que a denuncia falsa é precisamente o autor do crimen e non vai a recoñecer que é verdadeira, vale? Esa é a realidade, porque senón obviamente vai declarar que é culpable, el vai intentar defender a súa realidade. Por lo tanto, eu antes creo a realidade do 99,99% das mulleres que denuncian tal, que esa 0,82 que di que non, cando a realidade mostra que obviamente sí, vale? Que pode haber un porcentaxe, sí, pero xa miramos que menos dun 1%, vale? Independientemente do que nos queiran facer. Un 1% non pode distraernos de toda a gran inmensidade da violencia cultural masculina que se está exercendo contra as mulleres. Esa é a realidade. E obviamente, pois, quen quera mirar que o mire, esta é a realidade, esta é a pastilla roja, por moito que intenten ir de superiores, por moito que intenten visibilizar ese porcentaje ínfimo de denuncias falsas de violencia de xénero, a violencia de xénero existe, a violencia de xénero é moi grave, se cobra vidas o ano moitísimas, e é así, e conforma o 99,99% das denuncias por violencia de xénero que si son reais, vale? Por lo tanto, obviamente, a realidade é esta, non é o 0,82, vale? Que pode distorsionar a realidade do outro 99, non sei en que mundo vivimos eso, pero isto é non ter capacidade de observación, non ter criterio propio, e se basa precisamente en eso, vale? En deixarse manipular, en pensar e darlle a razón a calqueira que vaya pois con esos aires de superioridade, vale? Porque aparte, se escoitamos o relato, que non o penso poder, aparte que creo que non me vou topar, non me acordo nin do nome do tipo, e ir con aires de superioridade entre todo isto, vale? Por lo tanto, obviamente, a realidade, como digo eu, a pastilla roja está aquí todos os días, vale? O que queira mirar, pois, o que lle dé a gana, creer a quen queira creer, é cousa de cada un, non vamos a obligar a ninguén a pensar nada, como digo eu, vivir a vida cada un tranquilo, non meterse na vida dos demais, deixar que cada un se pense, se crea o que se crea na súa propia casa, punto, vale? Esa é a realidade, seguir igual e todo isto. Vale, nenos que agreden sexualmente a unha nena nunha festa de cumpleanos, identificándoos o polo menos a 5 menos de 11-12 anos, polo tanto, inimputables por unha agresión sexual a unha nena de 12, compañeira de clase durante a celebración dun cumpleanos nun local. Foron expulsados durante 5 días de clase. A nena, que tamén ha volto ao colexio, sufre secuelas. Pois isto forma parte da cultura, da violencia cultural masculina, vale? Siguen exercendo violencia, non hai ninguén que os eduque xa de temprana idade no respeto ás mulleres, e probablemente hayan colleito este exemplo de internet ou de onde sea, vale? Que hayan pois recibido este tipo de violencia. Esta é a realidade. Enrique Antonio Salazar condenado a 9 anos de prisión por violar a unha alumna que se suicidou antes da sentenza. Ha sido condenado tamén a 1 ano e 6 meses de prisión por abuso sexual continuado a outra das súas alumnas. Es candidato de Mais Madrid. A formación señala que retirou a súa candidatura nada máis coñecer os feitos. Pois outro profesor que sigue exercendo violencia contra as alumnas. Outro home máis que non sei que. Pero obviamente a xente quere que nos centremos pois no 0,08, vale? Esa é a realidade que quere que miremos tanto a dereita como a extrema dereita, vale? Porque obviamente eles queren seguir vivindo así, o que non queren é precisamente unha cultura que sexa igualitaria. Siguen querendo ter esa superioridade, ese control sobre as mulleres, vale? En investigación, a Xustiza reabre en Ibiza a causa pola morte de María Florencia Bolini, conocida como a pitonisa de ricos. Flor Bolini, de 44, foi encontrada sin vida na sauna da villa de un multimillonario sueco durante unha festa privada o 12 de outubro de 2024. Os datos, un dispositivo inteligente, un anei que levaba poden ser claves. A familia da muller denuncia irregularidades no proceso. Bueno, pois se un multimillonario obviamente vai ter vai poder influir en moitísima xente, vale? Para poder non ser imputado. Un home recoñece que drogou, violou, golpeou e ameazou a súa parella con expresións como enviarlle uns moros para facerlle dano, se a quero matar o fago,
o revento yo ollo porque a miña muller o poido facer. A Fiscalía pide 21 anos de cárcel e inhabilitación por un profesor de instituto por violar a súa sobriña dende que a nena tiña 8 anos ata os 12. A víctima ten secuelas psíquicas graves e que podemos mirar 4 anos de violación. Se obviamente se na propia escola se imparten este tipo, e que o problema é este tamén, vale? Porque ao final, se nos impoñemos nestes ámbitos de traballo, nestes ámbitos educativos, este tipo de formación, este tipo de xente ten que recibir tamén esa formación, vale? Esta xente recibindo esa formación, pois obviamente non a vai ter. A persoa que teña que dar este tipo de formación ás nenas, pois ten que ter unha formación previa, vale? Non a pode dar calquera. Un padre maltratador non quere o seu fillo, o utiliza para facerlle daño a nada. A reconstrucción dos feitos polo estudiante español a víctima da violación grupal en Milán describe a trampa atendida polos violadores nun patrón recoñecible en outros casos. Un dos agresores actúa como gan. Bueno, pois é unha destas violencias da cultura masculina que se van esparcindo, vale? De como actúan conjuntamente precisamente para levar a cabo estas agresións sexuais contra as mulleres. As que son víctimas de agresións sexuais son as mulleres, vale? Como decimos, gran parte dos homes pois ao final acaban desarrollando unha serie de métodos para conseguir violalas, para conseguir exercer violencia sexual contra elas, mentras que miramos que unha gran parte das mulleres isto non sucede, vale? Como sempre nos vamos a centrar na realidade que sufren as mulleres no día a día en vez de esa ficción, vale? Do 0,08 que pretende desviar a atención da realidade, vale? De eso se trata. Vamos a deixar aquí por hoxe. Xa podemos mirar como outro día máis unha serie de escándalos que nos intentan vender como normais, vale? Nos intentan vender e intentan que o normalicemos, porque esta é a realidade no noso país a diario. Lonxe de normalizalo, que vamos a seguir vendendo, o sea, vendendo non, pero describindo isto como é, vale? Que é unha puta barbaridade. Non podemos tomar isto como normal, non podemos normalizalo. O que hai que seguir é luchando e involucrándose coa loita feminista, vale? O que queira ao final un intento de revalidación de egos, que eso conforma moito a personalidade da violencia cultural masculina, ese ego, vale? De eu non son, ao final hai que loitar contra eso tamén, vale? Non nos olvidemos que bueno, en fin, que non hai ninguén que se quede libre de todo isto. Todos os homes ao final recibimos este tipo de violencias, este tipo de egos, é o que hai que facer, vale? Ao final hai que pensar nas mulleres que están sendo víctimas, nas mulleres que están morrendo, nas que van a morrer precisamente víctimas de violencia de xénero, e hai que poñer todo o que este na nosa man precisamente para intentar evitalo, vale? Ao final involucrarse coa loita das mulleres salva vidas, mentras que desviar a atención é todo o contrario, vale? Deixa cada vez máis desprotegidas as mulleres porque non reforza o sistema que as deixa totalmente desprevidas, vale? Entre proceso e proceso, o home decide, entre proceso e proceso judicial, o home decide coller un coitelo e matalo, e iso é realmente o que importa, vale? Porque obviamente as denuncias falsas pois non corren perigo, que existen de verdade, vale? Por lo tanto, vamos a deixalo aquí por hoxe. Sinceramente non quería nin sequera tocar o tema porque creo que xa queda bastante claro todos os días. Non penso entrar nese tipo de debates. Obviamente non vamos a conseguir cambiar a opinión de ninguén, vale? Eu sempre digo, pois deixar vivir aos demais como queiran, é o seu problema, que cada un exerza a violencia que exerza, vale? Pero nós ao final se seguimos, vale, o desarrollo da felicidade como eu a describo aquí, o que vamos a facer é involucrarnos precisamente coas loitas das persoas máis vulnerables, con esas loitas, axudando no máximo posible, obviamente intentando eliminar esta violencia, vale? Non vai haber ninguén que nos quite esta tranquilidade, esta paz mental que nos dá vivir a nosa vida involucrándonos coa sociedade no seu conxunto, vale? En vez de pois intentar desbaratar, desestabilizar, desequilibrar pois estas loitas que levan tantos anos e tantas vidas de mulleres se levan cobrando, vale? Cantas mulleres levarán anos denunciando a realidade da violencia machista, cantas mulleres habrán morto precisamente nesa defensa, cantas mulleres, vale? A cantas mulleres lle debemos pois seguir loitando por eso. Se trata precisamente de eso, se trata de que son dereitos, vale? Cada vez gañanse máis dereitos, isto axuda a culturizar, vale? Non xenera violencia contra ninguén e obviamente pois todo o contrario
non é así. Por lo tanto, sinceramente, involucrarse coas loitas reais, vale? Non coas loitas que obviamente queremos intentar apoyarnos nelas para revalidar o noso. E nada, que pasedes un bo día, vale? Mañán seguimos, mañán é venre. Bueno, mañán igual non hai capítulo, vale? Voumo pensar, a min gustame facelo. De feito, moitas veces teño moitas ganas de gravar e así, vale? Así que igual sí que mañán, pois, igual sí, igual non, vale? De todas formas, teño que presentar tamén a proposición, vale? A próxima proposición, e igual pois mañán atopo un oquiño e todo. Nada, pois tamén ir preparando o especial do domingo, vale? O domingo ven o especial da industria e o que vamos a facer é poñer patas arriba ou intentar poñer patas arriba, desbaratar o sistema capitalista tamén, vale? Porque obviamente se fundamenta na industria e na esclavitude da clase. E nada, que pasedes un bo día, disfrutade o mellor que poidades, involucraros coas loitas das mulleres, vale? Salva vidas, nos vemos pois mañán, se non é mañán, que seguramente sí, porque faga un vídeo ensinando a presentación da proposta, pasado, vale? Pero nada, pasade un bo día, aproveitade este sol, estes días de calor que veñen, que teñades un bo fin de semana.